Eu facía bicicleta sin saber que existían competicións para persoas trasplantadas como a min. Eu fun para disfrutar a experiencia, sen ir a por resultados ni nada, pero os resultados chegaron e moi contento tamén por iso. Gústame que estou facendo algo bo porque damos unha visibilidade non só para as persoas trasplantadas ou que están esperando un trasplante, senón tamén para as familias que decidiron doar órganos para decir, mira, isto sirviu de algo. Como meu fillo este aquí, pues, tuvo que perder a vida do seu chaval. Pero, bueno, gracias á súa familia que quiso donar, pues teño un fillo aquí, pues podía haber morto, mas é de estar o seu fillo tamén. Que sei que é un momento difícil de decir, dun momento a outro, decir, vale, doamos os órganos, pois, gracias infinitas. Nacer 3 veces, hoxe, no Quen anda aí. Esta tarde imos coñecer a historia de Álex Meira, un mozo de Poio trasplantado ao corazón e que agora triunfa no ciclismo. Levou unha medalla de ouro europea en un subcampeonato mundial. Antes tivo que loitar contra varias paradas cardíacas. A vida é un milagre, pero no seu caso aínda máis. Ten tan só 27 anos, pero Álex xa naceu 3 veces e de contado entenderemos o significado desta expresión cando nos acompañe no noso estudo. Moi boa tarde a todos. Eu son Álex, teño 27 anos, fai 6 anos máis ou menos, practico ciclismo. Os médicos avisaronme que tiña que practicar deporte para seguir mantendo o órgano saludable. Sempre desde rapaz gustoume o fútbol, pero aos 10 anos o meu pai insistiu en meterme no fútbol. Aos 14 anos, nun adestramento na pretemporada, deu-me unha parada cardiorrespiratoria. Cando estaba no adestramento, estaba mirando. E cando caeu ao suelo, a verdade que cun pai que estaba ao lado, dixe, bueno, xa está facendo a película, chaval. Pero como non se levantaba, vía que lle pegaban espasmos, bueno, saltei para ali, pero non facía nada. Pero a medida que pasaba o tempo, pois dice, pois non me van a salvar. Porque era moito tempo xa, non me van a salvar. Fixeron unha intervención quirúrxica para implantarme un DAI, que é un desfibrilador interno. Logo despois, cando salín da UCI e xa na planta, unha doutora díxome que nunca máis na miña vida iba a poder facer deporte. Eu iba na casa, iba á miña habitación, onde tiña as medallas que conseguín neses anos e demais, e hundíame. Choraba, mentalmente estaba moi mal. Eu fun en novembro do ano 2018 a operarme do meu corazón. Cambiaron a válvula para intentar ganar un pouquiño de calidad de vida. Pero creo que ao día ou aos 2 días parouse o corazón. E dícenos que, bueno, que hai a opción do trasplante, e che aparece o corazón, trasplantan ao pequeno. E sobre todo levei alegría cando me dixeron que podía volver a facer deporte. Deronme 3 opcións de deporte boas para o corazón. A natación, correr, máis a bici. Eu facía bicicleta sin saber que existían competicións para persoas trasplantadas como a min. Un día coñecín a Carlos Sánchez, que é o presidente da Asociación de Detradi, e aí foime metendo no mundo do deporte para trasplantados. O ano pasado foi a miña primeira competición, que foi europeo en Lisboa, e este ano foron os Xogos Mundiais en Alemanha. Eu fun para disfrutar a experiencia, sen ir a por resultados ni nada, pero os resultados chegaron e moi contento tamén por iso. Gústame que estou facendo algo bo porque damos unha visibilidade non só para as persoas trasplantadas ou que están esperando un trasplante, senón tamén para as familias que decidiron doar órganos para decir, mira, isto sirviu de algo. Como meu fillo este aquí, pues, tuvo que perder a vida do seu chaval. Pero, bueno, gracias á súa familia que quiso donar, pues teño un fillo aquí, pues podía haber morto, mas é de estar o seu fillo tamén. De non poder andar 100 metros, que xa se asfixiaba, se cansaba. Ahora, poñerte ca bicicleta, pues é que casi non o crees nin ti, vamos. Que sei que é un momento difícil de decir, dun momento a outro, decir, vale, doamos os órganos, pues gracias infinitas.
Pois xa estamos con Alex Meira, que con só 27 anos viviu moitísimas experiencias. Decimos que naciches 3 veces, porque naciche o 1 de xaneiro de 1998, como nacemos todos. Nacixe 1 de xaneiro. Volviche nacer con 14 anos e despois con 20, e ahora iremos contando todas estas etapas que marcaron un pouco a tua vida. Pero eu non sei se pensas moito en que estás aquí case de milagre. Estou aquí de casi de milagre, non, por así decirlo, de milagre por temas de médicos e gracias aos doantes tamén, é un milagro estar aquí hoxe. Si falamos agora, que estaba vendo o vídeo, dice que non nos olvidemos de recalcar ben este tema da doación, da doazón, de facerse doante, porque este chaval que está aquí sentado ás 5:45 da tarde, cunha sonrisa na cara, está así, gracias a que houve alguén que se fixo doante. Iso hai que telo ben claro, non? Neste caso, a familia, porque o meu corazón é da mesma idade, dun chaval, tamén daquela tiña 20 anos, como a min, e a familia, nos peores momentos da súa vida, que perderon un fillo, irmán ou que sexa, decidir doar os órganos para que alguén poda ter a oportunidade de disfrutar de novo a vida. Algo polo que vos, neste caso os teus pais, tamén pasaron por ter que tomar esa decisión. Agora chegaremos a ese momento, pero imos a ese partido, non? No campo da Xunqueira, en Pontevedra, fora. Sí, un partido non, era un adestramento. Era na pretemporada de cadetes, que empezaba eu... 14 anos. Con 14 aniños. Un día normal. Día normal, eu aí estaba entrenando ao principio. Tú non nada de encansarte ni nada. Nada, eu corría dun lado a outro, pim pam, e todo perfecto. Hasta que ese día o corazón decidiu hasta aquí. E parou? E parou. Uau, e despertas no hospital? Sí. Non sei canto tempo pasou, nin nada. Me despertei ali no hospital. Pero hasta aí a mellor aí diría, bueno, pues será algo, ou xa a partir de aí xa che fixeron un diagnóstico claro. Aí a partir de aí derivaronme para a Coruña. Aí empezaron a facer un estudio e demais, era xenético. É xenético a miña enfermidade, sí. Non quere dicir que sexa hereditaria, que eu tuvera alguén... Hereditaria, sí. Transmitiume o xen a miña nai. Ah, bueno. A miña nai, porque... Pero tua nai estaba ben? Sí, miña nai está ben. Transmiten as mulleres e padecemos os homes. Vale. O meu tío... Pero que decía, ela non lle afectaba, non tiña nada... No, ela nada. Nin ela, nin miña avó, algunha tía miña tamén o ten. Un tío... Tens máis irmáns, perdón? Sí, un irmán maior. E ten ese problema xenético? No, ele está perfecto. A capricho da xenética, verdad? Xusto. En o 90 ou 92 morreu un tío meu disto. Non se sabía daquela, non había tanto... Do mesmo, exactamente do mesmo? Sí. A partir do estudio que se realizou despois de min... Bueno, tú estuveche, a ver, non sei se é exactamente, pero estuveche un par de veces a punto de... No, estuve morto. A última estuve... Pero dúas veces? Unha podía dicirse porque o corazón non volveu a latir. Podría dicirse que estaba morto. Entendo que foi o paso previo a que che pusesen esa lista de ese código cero de trasplante. Claro, falábamos de cando tiñas 14 anos, él non lembra prácticamente nada, e eu estaba a ler aí, como decían, que no viviu todo foi meu pai. O teu pai nos acompaña hoxe, que tamén polas que... Ese tamén sufreu do corazón. Sí, ese tamén. Como se chama teu pai? José Manuel. José Manuel, boa tarde. Buenas tardes. Decía o teu fillo que ti fuches quen viviches todo. De feito, creo que no momento ti estabas nese adestramento, non? Sí, claro, estaba no adestramento, estaba. E non quero entender nin o susto, porque ti non querías nin que se enterase a tua muller, non? Hombre, claro, non o quería, pero a noticia é boa. Eu chamei ao outro hermano, ao outro fillo, e dixen, ben, que teu hermano pegou isto, non lle diga nada a tua mãe. Pero, bueno, elas intuyen, non e pareceu ali tamén. Pasa que naquele momento, o que dicíamos ahora, non? José Manuel, sería, pues foi un susto, pero depois a partir de aí veu... Hombre, sí, ao principio parecía, como dixen antes, unha coña, sí, o chaval un susto facendo tal, pero unha vez que empezaron a pegar os espanos, a cousa era seria. E chegaron, pois, os... Eu antes falaba con el, claro, de vivir tamén con esa angustia, a familia tamén, non? De unha vez que lle deu unha parada, que lle volve a dar outra, digo tamén como pai, de vivir con ese medo, non? Eso, medo, pánico, porque que veas, o futuro viera moi negro, moi negro. Ademais, os mesmos médicos, pois non che decían cousas bonitas, lógicamente. Poñante no peor polo que pudera pasar, porque... Pero mira, o dos médicos que dixo Alex antes, isto a mí me parece interesante, porque creo que unha doutora que che dixo que nunca ibas volver a facer deporte. E mira, campeón de Europa en bicicleta.
E dixeronlle un médico que non quería facer deporte. O outro día eu estaba con un médico que me dicía, e ven a isto, os médicos tampouco sabemos todo. Hai moito que non sabemos. Digo, para que o teñamos claro tamén, porque a veces un médico di algo e xa nos poñemos con eso e xa está. Non, os médicos non saben todo. Hai que facerlles caso. Por supuesto que hai que facerlles caso. Mira, neste caso equivocaronse completamente. Hombre, gracias a Dios que se equivocaron. E ninguén máis lle puxo límites ou barreiras. Porque te cando che dice que non vas poder facer deporte, tú unha persona deportista... Ese día con 14 anos que eres un chavaliño... Claro, pero tú querías a doutora nese momento. Sí, claro, eu... Desde o momento dixe... E teus pais igual dirían, se non pode facer deporte, que non faga, para non poñerse en peligro, non? Non se que non podía. faga, non. Realmente eu sempre pensei que algo si podría facer. Non o que está facendo, pero outras cousas máis suaves si podría haberlo feito. Con paciencia e pouco a pouco, pero vamos. Isto é importante, o sea, tú sempre tuveche claro que algo tiña que facer. Si algo tiña que... É que, a ver, no momento que outras plantas, queres ou non, tens que facer algo, porque se non sabes que non vale de nada outra planta. Non vai ser acomodar, vai ser malo. Pero nunca pensei que chegara a correr na bicicleta. No, Miguel mismo. Aparte de como lle quedou a perna, que estuvo a punto de perder unha perna. Claro, E por que a perna? Aí vai eu, porque isto acontece nos 14 anos e a partir de aí tes outros 6 anos no que convives cun desfibrilador, non? Sí. Que varios sustos tiveste xa aí. Deben de ter como 4 descargas. Un desfibrilador que é exactamente? Normalmente ves nas películas, as planchas que se pon aquí no peito, así, pois eu levaba implantado. No corazón, no propio corazón? Tiña un aparatito aquí, como se fora un marcapasos, por así decirlo, e iban cables directos ao corazón. Cada vez que detectaba unha arritmia ou algunha paradiña, pum, fogonazo. E tú notábalo? Eu perdía a conciencia. Carai. Eu cando notaba perdía a E conciencia. cantas veces pasou iso? Pois mira, así contando as como 4. Unha foi dormindo, outra en Redondela no Carnaval de Pero verán. dormindo e quedache inconsciente dormindo? No, despertei polo fogonazo. Despertache, Outra no Vaya susto, coche. quer decir, Sí. ainda que tú sabes que está aí un desfibrilador, No, porque notas o descarga. golpetazo, sí. Claro, son 6 pero da perna, anos... ibas a explicar da perna, que pasou ca Claro, perna? son 6 anos convivindo con isto e chega o momento no que Alex, unha vez máis, ten que volver a nacer. E aí, precisamente, creo que cando estaba xa mal da perna, porque ti vas a cambiar unha válvula, Sí. pero descubren que hai algo máis. Sí, en novembro de 2018 fun a operarme do meu corazón, o sea, cambiar unha válvula, Sí, para mellorar. sí, para mellorar en calidad de vida, coller e marchar para casa. Pero creo que pasou dun día, 2, parouse o corazón, reanimáronme e aí xa induxeronme ao coma e un mes aí. Estuve en un mes de coma. Sí, desde novembro hasta diciembre. Nese Quen está fuerte de corazón é aquele señor que está ali, teu pai. Teu pai sí que ten que estar fuerte, non? Un mes en coma, Bueno, sí, claro. Porque tú non te enterache, me imagino. Eu estaba con pesadillas. Ah, sí? Bueno, sí, con desvaríos e cosas. Vale. Aí vengo da perna. Aí vengo da perna, que o corazón ao non latir non chegaba porque estás ben en coma enganchado a unha máquina. Primeiro con o meu corazón, hasta que se parou por completo, que logo conectaronme unha máquina, pero aí non tuven reo sanguíneo na perna. Puxose negra. Según me contan eles. Estuve a punto de perder a perna, ou que? Era para amputar seguido. Querían amputar, non? Sí. Empezaron pola perna inteira, logo da rodilla para baixo. A teu pai chegáramos a falar da amputación, sí? Sí, chegaron. Carai. Chegaron, pero primeiro era a vida. Sí, Primeiro era a vida. Aí Logo, vas. Si quedaba sin a perna... Pero que o curioso para mí de todo isto é que vos cheguen a falar da amputación e tal, e que este chaval agora anda en bicicleta, campeón... Sabes? A historia é esta. É unha historia que... Pero é unha historia real, que está aquí. Está aquí, está vista. Chegáronlles a plantexar amputarlle unha perna, decían eles o primeiro a vida, pero chega un momento, José, chega un momento, Alex, no que incluso cos teus pais falan para ver se podías doar os órganos, porque ti estás agardando un trasplante que non chega, na que estás de primeiro na lista e non daba chegado, e chega un momento que... Chegou un momento que os médicos xa tampouco contaban comigo, decidiron preguntarlle aos meus pais se querían doar os meus órganos. Imagínate o punto de... Ostras, como darlle a volta a todo. Sí, mira, teu fillo xa ten mala pinta, así que... Joder. Porque como ten que ser rápido iso, Claro. pois... Chegou aí... Pasástelas,
Esa pregunta é jodida. A ver, para estar ahora mismo nun sitio bon, entendo, non? Ahora mismo. Ahora sí. Ahora eu alegro-me, pero gracias a desgracia de un, teño él aí. Xa, Claro. esa historia esa familia tremenda, que hai que darlle as gracias. Esa historia tremenda. Conta, A ver, bueno, como queiras contala, o que queiras contar, pero o teu corazón é dun familiar, o que tes agora. No, o corazón é dunha persoa Dunha persona anónima. anónima, Sí. porque nas doazóns nunca Aquí en o sea, España, o no. protocolo que di é que nunca se vale. E chega, canto tempo hai que levas trasplantado? Vou facer en decembro 7 anos. Levo 6. 7 anos. Sí. Porque entendo que isto será perigoso ao principio e que chega un momento que xa, non, polos rechazos e Sí, por ao todo eso, principio é máis probable Sí, que, ¿no? que teñas algún tipo de rechazo. pero agora pasando xa 7 anos. No, ningún. Bueno, pero estás con medicación, non? Sí, consumimos Bueno, dicíame supresores. antes, dicía yo, cantas pastillas toma? Dicía que chegou a tomar cerca de 40. Cerca de 40, o 40 saír pastillas do- cada día. Cada día, E sí. que ahora está contento porque toma 15 na máis. Sí, agora estou de maravilla. Tremendo. Sí, Todo de é maravilla. tremendo, De feito, ando ahora no bolsillo de bolletera. Pero tú ahora tú estás... Tú non tes medo? No, Nada. ahora no, porque se Nada, vives nada. con medo non disfrutas. Nada. Hai que disfrutar, nada. E teu pai, Cero. tú tes medo? No, Ahora mismo, no. ahora mismo de verdad que no. No? No. Que bueno. Ahora vexo que é consciente do que fai, por tanto, Sí. Non Bueno, é. pero é unha maravilla que Home. perderades ese medo, non? vaya que no. Que eso- Medo tuve no... Bueno, Claro. como todo pai, digo eu. Pero Sí. fíxate de dúas aprendizaxes na mesma frase. Dixo el, agora non porque é consciente do que faz, e el dixo, se vives con medo, realmente non disfrutas, non podes vivir a vida. Cousas que aprendemos con estas historias, como a historia de Alex, no que anda aí. Alex, tesme que disculpar, pero hai alguén que che quere dicir algo, que che quere saudar. Ah, a ver. Creo Tampouco hai que xa- darlle no, moita eu xa sorpresa estou moi vendo- gorda, Entendes? Sí, Pues sí, no, perfecto. non pode ser unha sorpresa moi gorda que está trasplantado o corazón. ¿Quién Quen es é esa persoa que está aí? Nico. Nico, sí. ¿Cómo estás, amigo? ¿Qué tal, Nico? Muy bien, aquí viéndote, recordando a tu historia otra vez. Sí, Este é un amigo de toda a vida, o de que? toda a vida. Sí. Desde quinto de primaria. É máis de ou tua menos. idade, o que? Sí, xusto. Carai, Nico, cuidado con Alex, Sí, nada, es una historia increíble. Brutal, Para nós é un orgullo, pero no noso grupo de amigos de toda a vida. Toma. Sempre estamos moi orgullosos dele. Nico Gastón, que sodes amigos, como dixestes, dende o colexio, vivistes moitas etapas xuntos, sodes moi amigos, pero ademais, cando chega unha historia como a de Alex, que supera todo, que é unha historia increíble, ti fíxate como son os amigos tamén, que chega un momento no que ti tamén tes momentos moi duros, tes que enfrontarte a unha enfermidade terrible, e outra vez máis, e aí tes o apoio de Alex. Sí, para min foi... Eu tive un cancro, nunca tivera ninguén ao meu redor que tivese algo parecido, pero evidentemente comparado con Alex era nada, unha minucia. Recordo cando o falei con todos, a xente non sabía moi ben como reaccionar e demais, pero Alex xa desde o primeiro momento xa estivo ali, xa sabía aportar o toque de humor, porque para mí iso foi moi importante, niso conectamos moi ben, que era que estas cousas pasan nun momento e te cambian a vida, hai que afrontalo con boa actitude e loitalo. Para mí foi moi importante telo cerca, poder falar, ver como el se plantexou todos estes temas, pero claro, eu nos meus 20 anos e el nos 14, cando éramos nenos. É algo increíble. Ele foi capaz de reinventarse, de moldear toda a súa vida. Nese sentido, eu estou moi orgulloso dele, non só eu, todo o grupo que eu represento aquí, para non ser un exemplo. Mais agora que xa é campeón de Europa, subcampeón do mundo, e para nosotros era obvio que iba a pasar, era inevitable. E tú que tal estás agora, Nico? No, agora estou ben, xa he pasado revisións. Pero entendo perfectamente o que di, claro, ao final sales querendo ou sin querer sendo inspiración para moita xente se son amigos No que se poda moito facer máis, non? polos amigos moito máis. El tamén pasou as súas, pasou nas canutas, pero eu sempre intentei darlles o lado positivo a todo, sabes? Sempre que hai que ter boa atitude nesto da enfermidade. Como humor, non? Para a sensación, non? Sí,
É unha cousa que dixeronme no hospital, que co bo humor un recupera mellor. E tú xa o tiñas desde sempre ou tuveche que meterlle... Desde sempre, sí, Vale. desde sempre xa... Home, de feito, creo, non sei, pero cando Nico te diagnostican cancro, das primeiras cousas que che di Alex, dixo, pois, benvido ao club. Non sei quen vai ser o presidente ou vicepresidente. Sí. Ele é o presi. Sempre temos esta broa ata agora. Pero Desde mira- o primeiro día ata agora, sempre nos bons O momentos. club da Mira morte. que dúas historias, Nico, porque dos chavales tan novos, no, con enfermidades tan graves e tan jodidas, e que estades os dous ahora perfectamente, que decir, a historia é tremenda. Sí, de feito, ele é un gran barbeiro. No Como día barbeiro? que eu rapeime, Ah, sí? Sí. o día que eu rapeime foi ele. Vamos, o recordo, moita xente ten un momento traumático e demais, para min foi un momento máis co meu amigo e Xusto. compartir un momento máis íntimo. E mira dúas cousas que repetimos moito neste programa, repetimos porque salen aquí, que son o humor, o sentido do humor para levar as enfermidades, as contrariedades, e o deporte, as dúas cousas, aquí neste programa salen continuamente, Pois é non é, quer dizer, non, pasa sempre. É o que hai que ter. O bo humor e o deporte para manterse de saúde. Que maravilla. Dende logo unha boa rede de familia e amigos, como a Testi tamén Nico, que ben se nota cando vos vemos e cando vos escoitamos falar. Nico, moitas grazas por esta sorpresa. Moitas grazas a vos por invitarnos e por deixar este momento con Alex. E xa non dedes máis disgustos tampouco, que xa está. No, xa está. Non aceptamos máis membros no clube. Aí É un está, Quedamos. Gracias, Nico, tío. Un aplauso para Nico Gracias. tamén. Un aplauso para Vai, Nico. crack. A vos, boa tarde. Hasta logo. Fenómeno, Chao. Alex, quedanos moito por falar da túa carreira deportiva e da túa nova vida dese terceiro nacemento, pero podemos ter un pouco máis de tempo e o mellor hai algunha sorpresa Hai máis que falar de Tradi, non? Efectivamente. Claro, e da súa carreira deportiva que casi nada, campeón de Europa de... Bueno, desta competición que para xente que está trasplantada, non? Sí, xusto. Para xente trasplantada... E que están en diálise. En diálise, nos mundiais, tamén xente doantes vivos. Estuve hecho en Polonia, creo que la expulsaron, que recordo ese sitio. Sí, ¿no? estiven en Alemania, este Vale, mundial. Alemania. En Emiratos. Estos son regalos de dos países. Este de Emiratos Árabes, amigo. este de Polonia. Pois agora falaremos desas viaxes e desa carreira deportiva. Para que o meu fillo este aquí, pues, tuvo que perder a vida outro chaval. E, bueno, gracias á súa familia que quixo donar, pues, teño un fillo aquí, pues, podía haber morto, mas es de estar o sin un fillo tamén. Que sei que é un momento difícil de decir, dun momento a outro, decir, vale, doamos os órganos, pois, gracias infinitas. De non poder andar 100 metros, que xa se afixiaba, se cansaba, ahora poñerte ca bicicleta, pois é que casi non o crees en ti, vamos. Gústame que estou facendo algo bo, porque damos unha visibilidade non só para as persoas trasplantadas ou que están esperando un trasplante, senón tamén para as familias que decidiron doar órganos para decir, mira, isto sirviu de algo. Pois aquí seguimos con Alex Meira, que agora falaremos da carreira deportiva, pero unha vez máis, insistimos, creo que hai que recordalo, non? A importancia da doazón. Sí, é moi importante o tema da doazón, como así decimos, por tema de salvar moitas vidas. dar vidas, Cunha persoa soa que doe, podes salvar varias vidas. Varias vidas, E é doada, é fácil. É fácil, non ten nada, é decir sí cando toca ou deixalo ti por escrito no teu testamento. Efectivamente. Ahora vamos a dar unha sorpresa, porque dice que Alex mosqueouse, porque colocaron aquí unha cadeira, o noso compañeiro Santi, colocou aquí unha cadeira e Alex mirou para a cadeira. Alex anda vivo e dixo, quen vai entrar A ver aí. quen vai entrar aí. Aquí. Por si nos olvidamos, non nos podemos olvidar, ti fixeche todo o tema de trasplante na Coruña, Sí, xusto. no Chuac, me imagino, non? No. Que é un dos centros de referencia de trasplantes, iba a dicir, a nivel mundial, haberá sitios mellores, evidentemente, pero é un dos grandes referentes, pues, por lo menos en España, A nivel nacional e hai que é falar do magnífico traballo que fan aí. Sí, eu non podo estar máis agradecido e darlle un millón de grazas a todo o equipo médico que sempre estivo aí comigo, coa miña familia, como aí vemos. Moito talento aí, non? Sí, o sea, a dedicación que lle pon os médicos a todo,
non hai cartos que paguen a súa labor. E é unha maravilla ter en Galicia un dos centros de referencia a nivel de España é un en orgullo. trasplante. Recordamos que lle salvaron a vida ese doante anónimo que lle brindou un novo corazón, pero tamén, que antes falábamos de que casi che teñen que amputar a perna, aí hai un ciruxán que decide e que di, no, eu vou intentar salvarlle a perna, non? Sí, eu creo que o doutor Velasco creo que foi o que levou o tema do trasplante e da perna, creo. Eu como entrei no quirófano e non estaba ni nada, o que levan son os meus pais, eu estaba aí no meu mundo. Álex, claro, estamos falando dunha segunda oportunidade, bueno, neste caso unha terceira, porque xa pasaras por esa parada cardíaca con 14 anos, ti pasas de ter unha vida na que te fatigas camiñando a de repente ter un corazón novo e que poidas facer deporte. Ese cambio tuvo que ser brutal. Mira, eu pasar desde os 14, que ao final é a adolescencia, a xuventude toda, hasta os 20, non poder dar 10 pasos en asfixiarme, a de pronto que me digan, mira, estás trasplantado do corazón, podes volver a facer deporte, eso sí, un aniño aí de recuperación e demais. Para min foi, non pude dar saltos de alegría na cama da UCI porque estaba eu Porque ali. non podías. Pero dos 14 a 20 entón non podes facer nada de exercicio. Camiñar, como moito. Cansábame. E agora sí, o sea, quer dicir, agora tú faz na bici e tú, eu que sei, posta 200 pulsacións, igual, No, sin problema. no. Non hai que abusar tampouco. Eso sí, fixe unha proba de esforzo que E recomendan facer a marca todos. un límite. Sí, o cardiólogo marcoume 166 Bueno, pulsacións. cuidado, xa, que son, para chegar a 166 que non chega calquera, A ver, nunha subidiña así medio tonta e tal, Bueno, pode pero- rozar, pero é moi difícil. É moi difícil. Tú estás moi en forma, entendo. Sí, Para conseguir o que consigues. bueno, intenta facer... Que adestras todos os días ou prácticamente No, todos os días non. Intento ir ao gimnasio entre semana un pouquiño e logo todos os fines de semana salir a rodar coa bicicleta. E que despois de escoitarte un pouco e escoitar a tua vida entendemos que poucas cousas haberá difíciles para Álex. Non sei se este momento, porque el decía, para quen é esa cadeira? Non timos facer agardar máis, Álex, que entre, por favor, esta persoa que entendemos que é importante na tua vida e que algo che quere decir. Ven por aquí, vente por aquí, damos un aplauso. Carlos Sánchez, adiante. Que tal, Carlos? ¿Qué tal, campeón? Hasta non contabas de Álex. No. Que tal, Carlos? Buenas tardes. Carlos Sánchez é o presidente de Detradi Galicia, Detradi Galicia, que é a Asociación Galega de Deportistas Transplantados en diálise tamén. Carlos, ti tamén tes unha historia de trasplante detrás, non? Sí, estou trasplantado de fígado. Hai 11 anos xa. E bueno, pois iniciamos este proxecto para recabar aos trasplantados para que fagan actividade física e deporte, porque é moi beneficioso para nós. Para toda a población en xeral, pero para nós en particular. Tú tamén, o sea, ter un trasplante de fígado tamén tuveche que estar sin facer exercicio hasta ter o trasplante, me imagino, non? No. Nós o que queremos transmitir desde a asociación é que antes do trasplante non hai que deixar a actividade física, salvo que os médicos Digan que o non, aconsellen. Por qué? Porque chegarás en millores condicións ao trasplante. Claro, e ainda así dos médicos, falámoslo antes co papá de Álex, que a veces che dice non faga nada, e ele dicía, algo... No, porque os médicos a veces tamén son moi conservadores. Sí. Non? Sí, que non queren... Tamén. Eu acordo me antes, rompías unha perna e dicíanche que non te moveras. Hoxe en día rompen e queren que empece rápido xa a moverte canto antes, non? Por aí vai a cousa, Sí. non parar quieto, non? Nos pensamos eso, e sempre, por suposto, co consello dos médicos, non? Eso é fundamental. Pois de Tradi, isto sí foi importante para ti, non? Sí, como un pai, tanto nos xogos europeos como nos mundiais, logo noutros eventos que saiu aí unha foto dunha carreira que se fixo en Lugo, arropado sempre pola xente de detrás. E agora hai que facer tamén un chamamento, porque estamos aquí un rapaz campeón de Europa, subcampeón do mundo, tamén en un equipo de relevos. Claro, todas estas experiencias que te chegan a ti, esas viaxes, poder competir a nivel internacional, isto é unha pasada, pero tamén hai que sacar cartos para poder facelo. Sí, Claro. O tema é que neste país axudas nós non temos como noutros. Por exemplo, como en Hungría, ali eles, o Estado, por así decirlo, axúdanlle aos atletas.
E logo ten como unha especie de prima, se non entendín mal, que se quedan entre o posto 9º ou primeiro. Claro, por resultados, non? Por Sí. resultados. Se quedan no atletismo, por exemplo, nos 8 primeros. Os 8 primeros que son os que son finalistas. Pero bueno, vexo nas vosas camisetas que tedes tanto financiación de administracións públicas, entendo, como Non. como privadas. Ou non? Da administración pública, non. Vale. Poñémolo porque estamos orgullosos de ser galegos e de levar. Privado si vexo aí, non? Neste caso, O que Ence, sí que temos é o patrocinio publicitario de Ence no Plan Social Ence. non? O sea, o que hai que dicirlo, porque Claro, honra hai que aos dicirlo, poñeros, claro que hai que sí, dicirlo. evidentemente. Grazas a eso, pois, é un pequeno alivio Claro, na hai carga que dicir- económica que supón ir a un... É que é moi caro, dicía antes, Alex, porque son os viaxes, as estancias, entendo con material, non? todo. Bueno, material. O material non é barato, Ajá, unha bicicleta de bicicleta. competición. Canto pode valer unha bicicleta de competición? Pois eu que sei, non sei, pero 5 ou 6 mil euros seguro. Bueno, non tanto, pero de 2.000 para o norte. Ves? Carai. Pero moi El, arriba. el ten o máis complicado que eu, porque eu sou un lanzador. Eu Claro. Pero fago lanzador de que? de todo. Eu tiro todo. Lanzar martillo, Como peso, coña lanzar isto, disco, jabalina, todo. Todo. Sí, sí. Bueno, tamén hai que adestrar, Sí, hai que sí, facer os claro. viaxes igual, hai que... Sí, sí, claro, ahora estivemos aí no Campeonato do Mundo e bueno, el sacou un resultado fantástico. El tamén. Bueno, eu tamén. A ver, contanos o dele, a ver, que non vai dicir... El ten que dicilo tamén, porque saía aí nas imaxes con 2 ou 3 medallas, Toma. creo. No, no Mundial, No quedei Mundial. campeón do mundo en lanzamento de peso, terceiro no disco, cuarto no Canto na lanzaches xaveliña. 11 na competición, 11, 14, Carai. pero teño máis marca, teño Carai, 12 e pico, Canto teño. pesa a bola? A bola nosa va por grupos de idade, Vale. entonces a nosa pesa 5 kilos, E lanzar 12 metros con 5 kilos. 12 e pico, sí. Agora que mencionaba Alex as imaxes, estou vendo esas imaxes, Alex, e se tuveras diante o Alex de 14 anos, cando che dá a primeira parada cardíaca e che din que non podes facer deporte, que tens que Sí, estar... cando lle dixo facer aquela todo doutora que non pausado, podría volver a facer non podías deporte na facer vida. nada, que aparte a ti non che gusta nada estar pechado, me parece, No, ti tens que facer cousas. Teño que estar E fora. claro, ese rapaz de 14 anos fliparía ver isto. Eu diría que tivera paciencia, que o camiño iba a ser duro, iba a haber moitas pedras, pero que non perdera o sorriso que tiña dende pequeno, seguir coa mesma atitude e que todo iba a sair ben. Porque ti, claro, Carlos, tedes que ver, nos estamos flipando que a historia de Alex, pois na asociación tedes que ver moitas historias Moitas. impresionantes. E Alex é un gran embaixador da asociación. Inspirador tamén. Claro, porque o seu testimonio é importantísimo. Canta xente sodes? Somos moi pouquiños e por eso Pero hai moita xente trasplantada, non? Por eso é que... É que animal a que se metan a facer Claro, deporte, claro. non? É o que... Porque teñen medo a xente, ou colle medo, ou que pasa? O proceso de trasplante anterior e posterior non é doado. Claro. Entonces, hai moitos medos tamén, tal, Ti non? tiveche Pero complicacións ou foi ben... tuve en alguna. Tuvo alguna. Tuve que darme máis tempo ali. Pero tú crees que a xente pode ter medo a veces? No, Vou ir con calma, xa despois, digo despois. Claro, ir con calma, non facer... pensas que eres un enfermo, porque o eres, non? Nós somos discapaciados orgánicos. Hai que Sí, eu non poñer... vos vexo, eu non teño a sensación de Claro, vervos como enfermos, claro, sinceramente. Por eso tamén apostamos nós na asociación por poñer en valor o que é a discapacidade orgánica. Claro. Esa discapacidade que non se ve. Claro. No, e o que decía así tamén, que ao fin e ao cabo tamén hai que animar a xente, porque en función das posibilidades, pero o exercicio físico nos vai axudar a todos, Claro, sempre o claro. deporte nos vai axudar a todos, pero sobre todo, pois persoas que mellor pois tiveron que loitar con moitas adversidades e tiveron que ser trasplantados ou que viven con diálise, pois les vai axudar tamén. Claro, claro. Carlos e Alex, a vosa visita hoxe ten que servir para que Sí, empezamos creo a que é coñecer importante que se conozca de trás, Sí. pode haber xente que está trasplantada e tampouco... No, é o que dicimos nós, iba a decir antes, non? O ano pasado en Galicia trasplantáronse 424 personas. Estou seguro, no Estado español, en España, 6.464. Inda que sea por probabilidade, hai moitísima xente trasplantada que fai deporte. Claro, pero o que nós queremos é que se poña en contacto coas asociacións de deportistas trasplantados, como a nosa en Darse a Galicia, conocer xa, claro, participar con nós, compartir as experiencias, eu creo que é fundamental.
é importantísimo. Pois facemos ese ¿no? chamamento que existe Detradi, que existe Detradi en Galicia. E que se financie tamén. Claro, evidentemente. Ten que ir a outra, claro. Lamentablemente hemos mandado moitos correos, pero non hemos tido Aquí resposta. animamos a administracións pero claro. e aos particulares tamén. Claro. E ás empresas privadas tamén, que hai moitas funciones. Facemos moitas actividades e o que quero transmitir tamén ás persoas trasplantadas é que non pensen que porque nós estamos nun campeonato do mundo ou de Europa que aquí hai que ser Sí, que non fiera. hai que... Vamos a ver. Non hai que ser campeón do mundo tampouco. Tamén hai deportes que ao mellor non son tan exixentes físicamente, porque no Campeonato do Mundo hai bolos, dardos, petanca, badminton, hai un montón de deportes donde... Está pádel, debe haber, que eso non é nin deporte, nin nada. non. Pero, Pádel ainda non. Pareceme ben, pero pádel, eso non é deporte. Un saúdo para todos que practican pádel. Carlos, Alex, moitísimas grazas, de verdade, de corazón, por facernos unha visita hoxe para falar dunha historia de vida impresionante. Alex, un rapaz que naceu 3 veces e, ademais, para anunciar, para comunicar cosas ben necesarias como Detradi Galicia ou tamén a necesidade de doazón de órganos, que sempre se pode dar unha vida nova. Un campeón de Europa, subcampeón do mundo e outro campeón do mundo que temos aquí. O sea, un aplauso. Gracias. Moitísimas grazas. Pero que hai unha sensación, un vestigio